Todos tenemos cabida en los juguetes. El juguete local, la juguetería local hace un papel seguramente muy importante y tiene cosas que ofrecer que a lo mejor las grandes superficies no. En las grandes superficies tenemos pues otro tipo de producto, o quizás un más espacio, un surtido mayor. 7 de cada 10 familias mercan os xoguetes nos supermercados e non nas xogueterías tradicionais. Gaña terreo sobre todo a compra online. Son datos dun informe sobre compra de xoguetes. Unha boa parte do presuposto de Nadal destínase á compra de xoguetes e este ano o gasto será similar ao do pasado Nadal, ao redor de 170 euros de media por familia. Agardar ata o último momento xa non é tendencia. Agora o que se leva é planificar as compras con antelación para evitar aglomeracións e de paso aproveitar algunha que outra oferta. Para despois non xuntar todo para o mes de decembro. Despois o mellor non hai o que eu estou buscando. Segundo o último informe sobre a compra de xoguetes, o 70% das familias prefiren facela nos supermercados en detrimento das xogueterías. Algúnas delas foron pechando nestes últimos anos. Aquí no super pois pode ser algo que encontres así cando ves a facer a compra, pero senón acudimos ás xogueterías. Fago a compra de camiño. Todos tenemos cabida en los juguetes. El juguete local, la juguetería local hace un papel seguramente muy importante y tiene cosas que ofrecer que a lo mejor las grandes superficies no. En las grandes superficies tenemos pues otro tipo de producto, o quizás un más espacio, un surtido mayor. O asesoramento personalizado é a mellor baza que teñen as xogueterías. Podemos responder a moitas máis preguntas, é como máis de tú a tú, sabes, como algo máis cercano, eu creo. A compra online tamén vai gañando enteiros. Nos volvemos cada vez más cómodos, para nosotros es mucho más fácil comprar online. Sí que é certo que hai clientes que che din aquí que lles gusta ver físicamente o produto e que queren que os atendas, basicamente. E xa temos o xoguete estrela deste Nadal. A maior parte, o que ven na tele, o que se pon de moda.